É necesario incrementar os presupostos a base do que se presentou para facer un auditorio que queremos en Ribeira? Non cuestionamos que non. Ahora, se fixo un concurso de ideas a que se presentaron 36 empresas e a melloras algunhas non se presentaron porque lle pareceu o presuposto escaso por 2,5 millóns. E agora o que nos preguntamos, e creemos que nos debemos preguntar a ribeirenses, é dicir, por eses 4 millóns de euros en números brutos, depois se sale a licitación terá un desconto, pues 3.600.000, 700.000 euros, o sea, un incremento moi sustancial do presuposto. Habería máis proxectos, outras empresas das que concursaron podrían presentar outro tipo de proxecto. Creemos que é un tema de responsabilidade política e que deberíamos de reconsiderar por parte deste Concello e que as cousas non se fixeron ben. Por esta razón, dende a formación piden a realización dun pleno no que se debata este incremento solicitado pola empresa constructora para poder executar a obra, que supón un 60% máis do presuposto inicial. Unha cantidade, segundo Suma Ribeira, o suficientemente elevada como para que se dean as explicacións oportunas que motivaron a ampliación do presuposto. Se furtou o que creemos que é un dereito, se non un dereito legal, si que é un dereito democrático, de que este debate se fixera nos respectivos órganos de goberno e que en todo caso se levara ao pleno un tema desta enjundia, desta entidade, para este asunto moi importante e fundamental, que teñamos un bo auditorio en Ribeira, pero, bueno, a uns custes mesurados e que realmente saibamos que características queremos para ese auditorio e asegurar nas bases de concurso se nos asegurou todo isto.